É Premio Nacional de Arquitectura, Medalla Castelao e actualmente dirixe a Escola Galega da Paisaxe. Poderíamos seguir nomeando os seus recoñecementos profesionais, pero botaríamos medio vídeo. Isabel pertence a esa xeración de mulleres que tivo que aprender a non escoitar para acadar metas laborais. A escuchar críticas, estas risitas e bromas e bueno, pasar olímpicamente de todo eso. Desa xeración de mulleres nas que en carreiras como a súa había poucas. Cando yo entré na arquitectura, no, había poucas chicas, pero hoy hai máis chicas que chicos estudiando, o sea, es unha diferencia abismal. Ao seu lado, outra premiada e destacada científica galega. Con 35 años ya era catedrática y compitiendo con hombres en la oposición. Entonces, bueno, hombre, hay que luchar bastante y quizá, quiero decir, lo que se me exigía a mí, a lo mejor no se lo hubiera exigido a un hombre, ¿no? Referentes galegas que Deputación e Asociación de Executivas de Galicia levan ás aulas. Para que vexan que non hai metas imposibles, que non hai diferenciación por xénero, sino que cada un tense que marcar na vida o obxectivo vocacional que quere desenvolver para a súa vida laboral. Os primeiros alumnos en ter o privilexio de escoitalas foron os deste Instituto de Chantada, o Lamas das Quendas. Estimularlos, en mi caso, en la investigación científico-tecnológica y animarlos a que en el día de mañana sean lo que quieren ser. A programación reúne 14 encontros como este por toda a provincia que se retomarán en setembro co inicio do curso escolar.